Chico listo, o ovo dese señor. O huelgas. O huelgas. Mira por aí. ¿Qué metas aquí? Mira. Dios mío, vas a mandar todo isto? Emoticonas. Este que se manda polo móvil, non? Claro, cando escribes unha mensaxe mandas moitos destes monigotes ou non? Porque temos por aquí, home, eu mandei algún fueguito deses. Destes Algún non vou qué? falar. Algún fueguito? Mando animaliños, sobre todo, é o que máis Ai, mando. sí. Sí, animaliños. Ai, a min gustan máis caras esas que choran de risa. Sí, vamos ver sabes, que manda a dar por aí a lágrimas. xente. Imos aí a preguntar que manda por aí a xente. Non. Hoxe toca falar de emoticonos. Os que máis envío eu son esta cariña que ten como un corazón e este que é como unha aperta. Pero como xa sabedes que me gusta moito saber, vou preguntarlle a xente cales utiliza. Hola, boas. Mire, que o vexo aquí co móvil. Utiliza emoticonos cando escribe polo móvil? No. Sí, WhatsApp claro que utilizo, pero para chamar afora, Nada? nada. Eu non utilizo nada, Ni siquiera o corazón vermello. tampouco, Por qué? porque non me interesa. Solo utilizas palabras. Sí, é poucas. Os? Emoticonos, as cariñas estas que salen no móvil cando falamos coa xente. Ah, sí. Cal é o que máis utiliza? O sorprendido, probablemente, o que pon así as mans así na boca. E o corazón vermello utilízalo? Nah, No. nah. Bueno, ese sí. Yo el del besito con el corazón. Ah. Pasa amigas. Ah. E para que utilizas o do corazón? Con la mujer. Este que é como unha cariña e ten un corazonciño así nos beizos tamén o utiliza para as amigas? También. Este, el del ok, el Ajá. del corazoncito. Para os amigos non. Amigos no. Ah, pasa amigos no. Muy ya. Pois non sei, o da risa, o da caca. Bueno, da caquita tamén, a veces, cando queres mandar algún así. Para que utilizas o da caca? Pois para todo, verdad? Para prácticamente todo. É só preguntarlle que emoticono é o que máis utiliza. Ese. Ok, todo está guay. E o da berenxena para que utilizabades? Para hacer referencia a las partes íntimas del hombre. O da berenxena? No, ¿qué significa eso? Para que utiliza o sol? Bueno, es para mejor alergia. Como unha nube que parece que é de sair correndo. Lo usamos para los pedos. O melocotón, bueno, alguma vez tamén teño utilizado. Para sí. que? Pois non sei, para reflexarse como un cu. Que emoticono de WhatsApp utilizas máis? O da sonrisa. O da cara de risa. Claro, hai que utilizar a que sonríe porque a que chora non. Ah, que chora non lle gusta. Non me gusta. No son muy de... Iba a decir unha palabra fea, de tonterías de esas. Eu non teño WhatsApp, pero non se podo decir. Falar así a personas directamente, nada más. Ah, mira, esa é unha boa idea nos tempos que corren.